A tempada estival na Pobra pechou con gran afluencia de visitantes, con cifras superiores a antes da pandemia. Pola Oficina de Turismo da Casa Mariñeira pasaron ao redor de 3.000 visitantes, un terzo máis co ano pasado. Entre a ampla oferta de lecer destacan os obradoiros de turismo mariñeiro, as viaxes en veleiro, os catamaráns, o Parque Nacional das Illas Atlánticas ou a ruta polo río Pedras. As dúas actividades que siguen tendo mellor acollida son o turismo mariñeiro e as viaxes en veleiro, aínda que tamén contamos, como acaba de mencionar, con actividades como os catamaráns que visitan o Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia ou a Ruta do Mesillón. E outra actividade que se ven consolidando son as rutas turísticas guiadas pola contorna do Río das Pedras, na que este verán tuveron lugar 3 excursións e participaron 50 persoas. No que respecta á oferta cultural estreitamente conectada coa turística, o Museo Valle Inclán foi de novo o foco dinamizador de toda a actividade. A gran sorpresa foi a das visitas comentadas a elementos patrimoniais do municipio, como a Capela da Alba ou o Pazo do Couto. Decir que se visitou a Iglesia de Santiago de Odeán, a Capela de Alba, esa visita houve que repetila dúas ocasións. Se visitou o Pazo do Couto, acedendo ao interior, gracias á colaboración da familia. Se visitou a Iglesia do Sobre, polo 300 aniversario da construción do edificio. E se visitou tamén a Igrexa do Caramiñal. Esta experiencia piloto, pensada para grupos dun máximo de 20 persoas, chegou a reunir ata 80 nunha súa visita. O grande éxito desta iniciativa fixo que o Departamento de Cultura traballe xa na organización de novas visitas durante o inverno, dirixidas especialmente a público local. E iso quedou moitísima xente de noso pobo que queren esas visitas e ese saber, non, esa historia que contaba Antonio, pois a verdad que quedou moita xente sin poder asistir porque foi unha afluencia moi grande, estaba pensada para grupos pequeniños e ao final foron grupos demasiado grandes, pero así foron demandados e houve xente que quedou. Entonces estamos falando de ver como podemos encaixalo.